Dios mío, Dios mío. Que será de min? Que será de min? Que será de min? Dios mío. Esto aquí... Ai, Dios mío. E o Manuel xa non tan pouco nin para subir. Aí ver. Ai, Señor. Ai, Dios mío, Dios mío. Ai, que dolor teño no peito, pero por Dios, que será isto? Non son... É que non... Ai, non son dona de min. Bo día, Xesús. Ai, bo día. Non é común verte por aquí a estas horas. Ai, non, don Teodoro, bo día. Pero é que tiven que lle salir unha mijiña da casa. Por Deus, porque xa non aguantaba. Non son dona de min, don Teodoro, non son dona de min. E logo vostede que anda de paseo. Todos os días a media mañá dou o meu paseo, reconforta o espírito. Ai, E logo- Dios mío. E logo, por que tiveches que sair da casa? Porque, mire, tívenlle tan malos pensamentos, que non era dona de min. E por eso lle tiven que sair da casa. A ver, conta. Xa logo non sei por onde empezar, don Teodoro, non sei por onde empezar. Mire, se me axudara vostede un pouco. Ai, axúdote, muller, queres confesión? Sí, se poidera ser, e tuveron a naquiño, mo iran confesión. Toda mañá teño. Pois, confese, Pois, Ave María Purísima, sen pecado concebida. en que pecaches, en que ofendiches ao noso Señor? Ai, sí que xa non sei por onde empezar, axúdeme. Muller, axúdote. Queres que repasemos os santos mandamentos da lei de Deus? Pareceme ben, empecemos. Empecemos por o primeiro. Amarás a Deus sobre todas as cousas. Desconfiaches algunha vez de Deus? Amas a Deus sobre todas as cousas? Sí. Eu amo a Deus todos os días e a todas as horas do día, don Teodoro. Pero mire, voulle contar. A Catarina do Pichón, esa di que isto de Deus e da Igrexa élle todo unha comedia. Unha falcatrúa da cal viven uns poucos a conta nosa. Bueno, vostede ben sabe que ben daqui non lle está. Falemos de ti, Xesúsa. Desconfiaches algunha vez de Deus? Non, de Deus non. Como iba a desconfiar de Deus? Bueno, de algún responso que vostede nos bota, sí, pero de Deus non. Ai, Dios me libre, por Deus. Pois dos meus responsos non tiñas por que desconfiar porque é Deus quen fala a través nós. Bueno, Imos co segundo. Non dirás o nome de Deus en van. Blasfemas a miúdo. Xuras en falso. don Teodoro, que cousas ten? Como vou xurar e blasfemar? Eu iso non o fago, Pero mire, a segunda de Cabana tenlle a boca moi escrava. A segunda de Cabana, mire, sin ir máis longe, outro día escoitaba berrar. E quen era? Estaba lle chamando as vacas ao sogro para as patacas. E non debía facelo como el quería, que lle berraba. Ai, pero ela co xenio que ten, plantou e díxolle: me cago no vello! Cala, que te perdes, muller. Me cago no vello de Deus! Pase pa aquí que aro eu! Ou mande chamalo o fillo! Mire, eso... Esa... non respeta nada, nin nada. E anda así co sogro. Mire. Non me digas que... Non lle podo nin nombrar porque me dá, dóime o peito tamén. Non lle podo nombrar, pero cojouse no altísimo. En Deus? En Deus. No. Nese mesmo, don Teodoro, a ti non. Imos co terceiro. O terceiro. Santificarás as festas. A ver que me tes que decir. Sí, eu... Traballaches ou mandaches traballar en domingo ou en festivo? Asistes a misa con regularidade? Eu aos domingos e os festivos gardo-llos todos, como manda a Santa Madre Iglesia, Gardos todos, pero a Avelina de Santalla, esa non respeta nada, don Teodoro. Vai por un carro de toxos ao domingo, sacha nas patacas ao domingo. Que ben podía esperar polo día souto. Non se respeta nada. Falas moito das demais e pouco de ti. Don Teodoro, vostede pregunta e eu contestolle. Non lle digo máis co que hai ou co vexo. A verdade.
Don Teodoro. Mira, ti quen está aquí. A miña irmá moceando co Don Teodoro. Oh, Don Teodoro. Nunca se viu unha parexa que ditara tan ben. Bueno. Xuntaos a fama que a gana de comer. Por días, Don Teodoro. Bos días, Remedios. Estamos en confesión. Fai o favor, sí, o teu camiño. Sitio maravilloso para confesar e doerse dos pecados. Ou para pecar máis. Nunca se Ai, sabe. Dios mío, como... E logo ti, Xasusa, como tiñas tanta presa para confesar hoxe, muller? Porque eu, a verdade, en peligro de morte non te vi, nin te vexo, vaya. Remedios, cada un sabe as súas. Tira pa andar vacas canche, tira a ferraia. Tira. Pou, que ti xa as deixaste solas para que lle vayan á horta do veciño. Vai, Ei. tira palo. Don Teodoro, acabo logo con ela, se acaso confeso despois tamén. Parece- Falta non me fai, pero bueno, así xa levo o Bueno. traballo feito. Vou presentar alimento. Ben. Eu nada, non? Tira palo. Continuamos. E ti, Xasusa, non Vol. te esquezas de lle dicir aquelo. Mira que se tes unha mala hora, vas para o inferno. Váyase Remedios, váyase Remedios. Caramba. Que confesión. Continuamos. Continuemos. O cuarto imos saltar porque ti en vida de teus pais cuidaches deles como é debido. Ai, gloria En gloria estén. O quinto, non matarás. Desesácheslle mal a alguén. Fixécheslle mal a alguén de palabra ou de obra. Comiches ou bebiches en exceso, causando daño ao teu propio... Ai, a túa propia saúde. Don Teodoro, eu mal non lle fago a ninguén, Nin de obra, nin de palabra. Así que mal non lle fago a ninguén. E comer... Como xusto, fame non lle paso. Bueno, non fago como a vostede que ben se lle ve o bandullo que ten. Estamos confesándote a ti, non me estou confesando. Mire, a docinda do Rosario, esa sí que fai mal, que non é a primeira ameaza de morte que lle oio cara ao seu secundino, vostede ben o coñece. Un bendito ese home, un bendito, que calquera necesidade que teñas, non hai máis que chegar ali donde hai el, e sérvete, sempre ha de ter un taponciño pa un buratiño, Don Teodoro. Xasusa, Ai, que non te esquezas de lle dicir aquelo, muller. Ti ben sabes do que falo. Sigue o seu camiño, déxanos, xa déxanos. yo dirás ti despois, muller, que yo a saber contar millor. Direi. Sí, Dios mío, vamos, Teodoro, non acabamos hoxe. Bueno, imos continuar co máis importante de todos. O máis importante, O sexto. o sexto. Sí, a ver que me tens que decir. O sexto. Sí, o sexto. Ai, que lle teño que decir que non lle sei. Non lle Non sabes sei. cal é o sexto? E sabedes cal é o sexto mandamento? Ai, Dios, que xente. Ai, Vamos a ver o sexto, douche unha pista, digamos o máis importante, o máis grave. como non sexa o meterlle a man no peto do pantalón Vas o ben, meu home vas ben, sigue, sigue. cando o deixa no cuarto para collerlle a carteira. Non, muller, non. O non sexto é o é sexto. non fornicarás. Ai, Don Teodoro! Ora que blasfeme vostede, por Deus! Ah, que cousa ardí! Vamos a ver, Xesús, tiveches pensamentos impuros, Libidinosos. libidinosos, lascivos, tocamentos, propios ou de persoa allea. Desesaches a un home que non fora o teu marido. Quítese deso, Don Teodoro, quítese deso. Como vou desexar outro home que non sexa o meu marido? Por Dios! Pero a docinda! Escoíteme! A docinda de Farruco, esa sí, ó, esa. Vaille salir ao Paco de Blanco todos os días á pista que vende palas. Que el traballa nun taller ali en palas. Miren, xa non son os primeiros que os ven no medio do millo, sin ser tempo de peneira. Enténdense, saben? Enténdense. É que medida Lucía de Xusto. Esa, que non hai home que lle chegue. Lucía de Xusto. Sí, non hai home que lle chegue, eso que non casou, co que case, verás. Verá o que case. Que lle digo, Xasusa, Ai, oh, non te esquezas de lle dicir aquelo, muller. volta ali. Mira que se non lle dis, e tes unha mala e ahora vas pro inferno. Bueno, volta. Ainda é mellor que te axudeu, que ti has tes que hacer das que me levas feito. váyase, Remedios, váyase, váyase.
Déixenos confesar, Remedios. Oh, como se Por poñen, favor. berran con un como se fora un can. Perdónale, señor, que no sabes lo que hace. Vamos a ver. Ai, que vamos confesión a ver. é esta, que confesión é esta, don Teodoro. A ver, Vamos a ver, abreviemos, Xesusa, abreviemos. vamos a ver. Ti viñeches aquí a confesarte ti ou a confesar as veciñas? Porque dende que empezamos só falaches das veciñas. Nunca as veciñas deste lugar estiveron tan ben confesadas como hoxe. Don Teodoro, as veciñas están ben confesadas sempre. Eu só digo o que vexo, é o que ollo. E usted non fai máis que preguntarme, só lle contesto. A verdade, don Teodoro, a verdade. Bueno, imos abreviando. Mira, o sexto e o noveno xa están. Hoxe non imos ver o sétimo e o décimo. Vale, Pero ímonos parar no oitavo, No que a oitavo. ti te ven moi acomodado. acomodado. O oitavo, sí, O sí. oitavo mandamento acomodado para min. Ai, Parece feito para ti. Dios mío, que o oitavo mandamento, eu miro e miro. Eu non sei cal é o oitavo mandamento, don Teodoro. Tampouco. Vostedes saben cal é o oitavo mandamento? Ai, que malo debe ser de cumprir, don Teodoro, que non o sabe ninguén. Para ti é moi malo de cumprir. O oitavo mandamento é non levantarás falso testemunho, ni mentirás. E dende que empezamos a confesión non faz máis que falar das demais, e non de ti. Oi, que minta a xente que minta lle moita. E de falso testemunho tamén. Cantos din que viron o que non viron, don Teodoro. Cantos din, Bueno, mire, sabe unha cousa? Eu xa me sinto máis aliviada destes malos pensamentos. Póñame a penitencia, veña. Póñame a penitencia. E que penitencia che vou poñer por os pecados das demais? Ai. Ai, non rematamos, Remedios, non rematamos. Ainda queda outro tanto como ahora, temos que volver a empezar. Váyase, váyase. Outro tanto. tanto. Para isto non ten fin. Colleu o justo e non para. E ti bicho cousa con ela, pois lá foi voume. Xa confesarei outro día, que eu presa non lle teño ninguna. E ti, Xesusa, non te esquezas de lle dicir aquelo. Mira que unha mala e ahora ten a calquera, e vas direitiña para o inferno. Vete. Non te salva ni na Sal de aí. caridad. Hostia, Sal. non hai confesión, se acabas ti anos confesión. Marcho, pero xa volverei. Cabreouse o cura, ímolo a mansare. Ímolo a mansare. Hai que ter paciencia, a xente de agora, chirimbín, chirimbaina, é mala de aguantar. E ti non te rías, a noite na casa, chirimbín, chirimbaina, aliemos falare. Marcha miña irmá, vaite prondar vacas, chirimbín, chirimbaina, vaite prondar vacas. Disfruten do día, é de son da aldea, chirimbín, chirimbaina, é de son da aldea. Don Teodoro. Pasa, muller. Mañá á mesma hora. Pasa, Mire, esta xente non confesa porque, claro, moitas, ben sabe vostede que xa confesaron. pero valen arrepentidos todos. Pero é xente moi preparada, que sabe todos os mandamentos. Todos, a doutrina inteira. Preparada moito. Oi. Entón agora é mellor darlle a comunión. Un regaliño. Delle a comunión. Se non confesan agora, aí máis adiante van nos mallar a paus. Que yo digo eu. Aí xa estuvemos. Aí xa estuveste. Aí xa A estuvemos. ver. Miras de reado reloj. Claro. Feito ainda aí unha señora que ten a rodilla mata. A ver, Ai, sí, sí, nós tamén queremos como el Javi. Deixa, Manolo, que saco yo posto. Vale, grave. a ver, Vou coller 3, que somos 3. Gracias.
Este cura é máis enrollado que ti. Este cura é máis enrollado que ti. Mellorei un montón. As novas eras de padre, Don Teodoro, é un verdadeiro honor recibir de vostede a a comunión.